totalmente condenable. E nós, como Grupo Municipal Socialista, condenamos o terrorismo en xeral. ETA, islamistas e toda a historia. O que me chama a atención que usted traia unha moción aquí generalista, vale? Cando, non fai moito, nos botou en cara, cando trouxemos a finales do ano pasado unha moción sobre o rural, falando que era unha moción en clave autonómica, que o SEPA Lousame pertenece á autonomía galega, e agora nos estamos usted presentando unha moción de ámbito nacional, de unha historia que afortunadamente non temos en Lousame, non temos problemas con estas historias, pero bueno, e vámonos a ter unha moción, é o que teño que falar sobre o tema. Pois eu estou en líneas xerais un pouco de acordo con eu supoño que o Partido Popular levou 8.000 inversiones como esta, 8.000 concellos españoles, e o Copest, que xa, como tal, xa indica o que é. Eu unome tamén a condena de calquera violencia con finalidade política, con independencia de quen exercer. Hai algúns aspectos da moción que podíamos compartir, se realmente que fose o objetivo da moción fose mostrar uns puntos comuns na liña do, pois, non sei, alegrándonos do fin da violencia no País Vasco, pois podrían ser grupos políticos a facer. Como non se fixo, eu entendo que unha vez máis o que se pretende como unha catadura moral que, desde logo, non lle achaco ao Partido Popular de Lousame, pero sí ao Partido Popular Estatal, porque esta é unha volver a pretender utilizar políticamente a dor de moitísima xente. Entón, non temos facer o Partido da Terra de Lousame vai ser esta transición. Ben, solamente decir que nos último mes, que non digo días porque igual fai 15, eu escoitaba con atención como exministros do Partido Socialista que tuveron unha loita tamén importante, igual que outros do Partido Popular, pero que tuveron unha loita importante como o terrorismo, como pudo ser Herrera, e escoitei con moitísima atención nun programa da COPE, e a verdade é que non parece que sea do mesmo partido que vostedes, non parece. Non parece, de feito creo que non é. E este mostraba moi preocupado, por certas cousas, por a entrega, bueno, que agora non vou analizar porque iso sí sería unha cousa que se está limitando a Lousame. Porque creo que isto de todos os cidadáns, eu non creo que sea de Lousame, de Mazaricos, eu creo que isto de todos os cidadáns. Nos non estamos legislando, non temos nos que, non somos responsables de legislar nada, pero si somos responsables de apoiar que siga existindo o pacto antiterrorista, de ter a sensibilidade con todo o mundo, porque todos temos, incluso algúns conocidos, incluso algúns, pois, familias de familias que lles rebotou isto, ou amenazados, e creo que é algo que xa nos olvidamos, pero fai moi pouco tempo, e todos vivíamos bastante asustados con isto, non queremos que volva a suceder. Entón, creo que pedir que siga o pacto terrorismo, pedir que esos 300 crimes sigan, que non nos olvidamos deles, que yo digamos, porque as vítimas decían, que eu tamén nos escoitei, decían que necesitan de nós para saber que non están soas, porque é moi fácil falar deste outro lado, sobre todo cando pasa tempo. E tamén os políticos que estiveron nesa loita, que decían que durante a noite sonaba o teléfono continuamente, todos os días, e lle escoitaba dicir ao ministro que tamén se merecen, que toda a sociedade non olvidou ese momento, que non quere que se volva a repetir, e que agradece a todos os países que nos rodean, e que pide que se siga investigando, que non se olviden porque xa pasou o tempo esas 300 persoas que tiñan familia e que tiñan o demais, solamente eso. Por suposto, nós creíamos que era de xustiza recoñecer isto, apoiar isto e instar ao goberno que siga traballando neste sentido, xunto cos demais grupos políticos que nos representan no Estado a día de hoxe. Votos a favor da moción. Votos en contra. Abstencións. Ese é o corazón, é unha gran que está un pouco máis arriba. Dación de conta, vamos ao parte de control, dación de conta das resolucións da alcaldía.
antes de... as teñen todas vostedes no seu poder, que se lles remiteu. Supoño que na documentación non irían as actas, pero se iría os decretos. Mocións por razón de urxencia, punto 7. E rogos e preguntas. En rogos e preguntas, vou a comenzar, se me permiten, facendo uso da palabra. Nos decretos da alcaldía poden ver. Primeiro decir unha cousa, antes de empezar. Estou preocupada. Estou preocupada porque, señor Paradela, vostede estaba aquí neste espacio físico, hemiciclo, como lle queramos chamar, por contestarnos de outros sitios, cando se aprobaron os orzamentos do 16 ou do 17. Debía de estar, non? O levanteime de marcha. Eu creo que vostede estaba, pero que vostede dixo, escoitei tamén públicamente, que non se aprobaran os orzamentos no 16 e no 17. Sigo dicindo, deixeme porque teño aquí, o teño aquí, sigo dicindo. Nos decretos que se lle remitiron a vostedes está, nos decretos, xo estou tendo, nos decretos que lle, é o mesmo, nos decretos que lle remitimos a vostedes, iba tamén toda a liquidación de 2017 do centro de día, do punto de atención á infancia, do SAF de dependencia, do SAF a domicilio, e eu solamente facer unha reflexión. O desfase que vostede chama, os números, o déficit que vostede chama, en servicios sociais, para mí non é. É unha inversión nos vecinos. As horas tamén llevan aí, e vou a decirte, reflexionarles sobre as horas. Este ano temos 18.000 e pico de horas en dependencia, adxudicadas e que estamos dando ahora mesmo. No 2014 había sobre 8.000, se as había. O teño aquí, o buscarei mentras falo, para darle con detalle e sendo precisa. Por cual, o incremento é multiplicar por 5 as horas de asistencia ás persoas dependientes que había no 2014. Eu xa estaba pensando en 2014 e ora multiplicado por 5. E pode pedir, ten un informe de servicios sociais, está aquí firmado pola técnico e o pode mirar cando queira. Son suficientes? Nunca. Mentras que unha persona sin atender no Concello nunca é suficiente, pero o incremento é notable. Notable. Centro de día. Temos un centro de día que está aquí preto no noso Concello. O ano pasado se atenderon 28 personas. Este ano, ao principio, ten por aí un papel que pon 23 a principio de ano, porque houve xente que se foi por diversas razóns que non vamos aquí a analizar, e ahora mesmo hai 27. E hai dúas para entrar. 28 personas son o 70% de capacidade do centro, que son 40 personas. Vale? Entonces, o Concello de Lousame aporta a financiación do centro de día. Temos un vehículo que recolle as persoas na casa, sí, aporta de todo o montante que supón o gasto do centro de día, do que aporta os vecinos, do que aportan outras institucións, o Concello aporta unha parte. Había uns 15.000 euros ou así que aportaba o Concello, tamén teño esa cifra por aí. Co cual, non considero que sea un número vermello, non considera que teña que disminuir esa cantidad, sino que consideramos que teñemos que seguir mantendo o servicio. Hoxe mismo, puxeron árboles que estaban encargados a de despistar a persoa para ter zona de sombra. Vamos a facer outra zona de sombra atrás. E vamos a intentar conseguir que siga funcionando ben. A xestión para o Lousame, pois hai que estar... Cantos veciños hai de Lousame no centro de día? De Lousame, ahora mismo... De Lousame, mire, hoxe mismo sale na prensa en portada que todo, ven xente de outros concellos aquí, igual que nós, pero mire, eu vou poñer outro exemplo. Nós temos xente de Lousame que está asistindo a servizos sociais que están en concellos limítrofes. Temos persoas que van a Misera. Porque xa é máis barato. Porque non temos ese servicio no Concello, señor Paradela. Non me interrumpa, por favor. Que van a Misera, que van ao Stand. Hai persoas de aquí que van a ese servicio. Nós non temos residencia, temos persoas de aquí que van a residencia a outros concellos. Vale? Nos que entrar. O cual,
hai xente de outros concellos que ven aquí, pero nós temos o servicio aquí ao lado, preto, vale? Para quen? Os E nós vecinos temos, dos de concellos? no, para nós en primeiro lugar, No, porque entonces o no. Concello de Rianxo, que tanto demanda o servicio, non teria que ter. O que tenemos que ir, e sería, ao mellor, unha moción que teríamos que traer aquí, e sería de firmar un convenio entre os concellos que usan o centro de día para que aporte a parte proporcional dos seus usuarios. É moi E fácil. se nos juntamos os grupos políticos que estamos aquí representados, firmamos o mesmo convenio que se firmou con Noia polo stand que trouxeron aquí, e eu aprobei, e estamos financiando, e que, por suposto, non vou a deixar as súas familias sin atender, por suposto que non, é mellor facer iso que outra cousa. Entón, deixeme acabar. Entón, se vostede, nos sentamos un día nunha mesa de traballo, que vou a convocar, no que plantexamos ese tipo de convenio, facemos unha moción conxunta, enviamos á Consellería de Benestar, enviamos ao Concello correspondiente, eu estaría de acordo e votaríamos por unanimidade, porque creo que todos temos un mesmo objetivo, que é que os nosos veciños teñan o servicio preto, que se recollen, que estén atendidos, e que ao mesmo tempo, se hai xente que está utilizando o noso servicio, ora, despois, todos os que utilizamos nós noutro concello nos vai pasar exactamente o mesmo. Vale? E aquí non temos conservatorio, en outros concellos sí, os nosos alumnos van ao conservatorio, pagan, aquí os usuarios pagan. Despois, se dixo, porque me vai a incidir neso, en que o noso centro de día ten un coste altísimo. Antes de poñer o precio, antes de poñer os precios do noso centro de día, nos adicamos, e están nas resolucións da alcaldía, por eso estou mencionando isto, nos adicamos personalmente a coller precios dos centros de día que hai na Redonda. Que humilde son, se me falta algún que este por aquí cerca tamén, bueno, todos que están pola Redonda, e aparte chamei tamén a unha empresa que xestiona moitos centros de día da Redonda, e pedí precios, e axustámonos para ser dos máis baratos. Despois vostede, noutras ocasións, manipulou esa cifra, porque vou explicar. A xente que xo sabe porque lle pasa na casa. Hai un precio que está publicado polo servicio, e logo hai os dependientes, se valora, ven o equipo de valoración, valora o dependiente, lle dá un grado de dependencia, e logo lle dá unha libranza, que é unha cantidade económica que lle corresponde por o grado de dependencia que ten. Entón, inmediatamente, se nós lle cobramos, vamos a supoñer que o Concello lle fan unha liquidación de 400 euros. E logo ten a libranza que lle ingresan na súa conta o organismo correspondente, e a xente que se lle retrasa. Unha veciña aquí recientemente que tardaron un ano en solucionar o de dependencia, e home, estaba apurada, pronto lle resolveron e pagaron os atrasos dese ano. Entón lle ven a libranza e o precio lle queda reducido, pois a veces menos que a mitad, según a renta, outras veces a mitad, outras veces un pouco máis, pero iso é así. As Vale. persoas que non son O pai- dependentes e non teñen liberanza. As persoas que non son dependientes e non teñen libranza teñen que pagar o custo do centro de día que está publicado, que é dos máis, aparte se contrario, dos máis baratos que existen na nosa comarca, na nosa Bilbao. E non podemos estar dicindo, como outro día dixo vostede colixo, dúas cousas. Primeiro, é o mesmo tema. Vostede di, temos un déficit de 17.000 euros, son 17, non son 15, eu non lles minto, de 17.000 euros no centro de día. Un desfase de 17.000 euros. Por un lado decimos eso, e por outro lado decimos que o que cobramos aos veciños que é carísimo. Entonces, cal é a maneira de cubrir eses gastos? Ou o Concello aporta eses 17, ou hai que subir as tasas aos veciños. Non as imos a subir. E as do lixo tampouco, ainda que a vostede lle pareza, como dixo moitísimas veces, que sí. Vale. Pasemos a algunha outra pregunta. Os orzamentos, recorde que os orzamentos están aprobados o 17 e do 16. Non, sí. Están aprobados no mes de agosto do 17. Vale, entón vamos a explicar. E os deste ano iremos camiño. Creo que tamén os veciños se merecen modificacións de crédito. Creo que os veciños se merecen esta explicación e eu lle vou a dar. A situación administrativa. Este Concello está a padecer fai 2 anos, eu como alcaldesa e os funcionarios tamén do Concello, os traballadores do Concello que traballan aquí, non lle desexamos a ninguén. E lles digo por qué. Temos ahora mesmo a secretaria interventora nos concellos de menos de 5.000 habitantes, o posto de secretario e o posto de interventor van nunha única persoa. Estuvo de baixa anteriormente a persoa que desempeñaba
un ano inteiro, logo meses soltos, e despois marchouse. Esa praza non se cubriu. Quen está cubrindo ese posto? Unha persoa que ten outro posto e nos ven unhas horas a semana. Vale? E entonces, por eso, porque mentras tivemos secretaria interventora, con todas as dificultades que a situación acarreaba, que así que non as vou a nomear, mentras a tivemos, sempre viñeron en praza. O que non se pode torturar a unha persoa, porque é imposible. A presión xa sintes, porque se eres responsable e intentas gestionar o mellor posible, xa sintes a presión. E esa presión a transmites ao funcionario. A parte disso, tivemos os 4 meses que corresponden a unha muller por a maternidade e que ten que haber todavía máis nenos, pois estivemos de baixa a persoa de contabilidade. Temos outro posto de traballo que está descoberto e que esperemos que se solucione este ano no mes de outubro, por razóns legais que todos coñecen. Abreuse o xuicio oral e supoñemos que o xuicio será no mes de outubro. Que fixemos nós, porque poden decir vostedes, incluso os concelleiros que están aquí, que igual non me escoitaron, direi que fixo vostede por ter unha secretaria interventora neste tempo? Pois todo o que puiden, pero non había para cubrir. E o que conseguimos polos pelos, porque xa cambiou a lei, hoxe non poderíamos facelo, é ir a un concurso, hai o concurso unitario e o concurso ordinario. Nós acudimos, non me quero confundir, ao concurso unitario, ordinario, agora, facendo unhas bases que se trouxeron aquí a pleno para aprobar, para adiantar 6 meses en que nos nomeen un secretario interventor. Porque isto, de verdade, hai máis concellos que lo usaban neste caso, creo que Muros é un, e non sei se algún máis nas proximidades, pero eu, personalmente, non lle desexo a ninguén que goberne en este concello ou en outro, porque é unha presión, ti tes que cumprir as normas, tes que mandar as cousas ao Ministerio en prazo, tes que facer os proxectos, e ainda así lles vou a decir, onte estando na Diputación, se comentou nunha comisión que había moitísimos concellos que non contrataran as obras do 17. E nós, no 17, temos todo axudicado e realizado. Realizaron as últimas agora, CES, Prime, Camboño, Berrimes e Pousada. Temos todo excepto a que non nos permitía, porque non cumpríamos a regla de gasto, nem cumpríamos a estabilidade, que é a que se vai contratar agora, que é a de Serbia. O sea, que ainda tendo os límites que temos, porque comentaba o señor Pardellas, que é interventor, que había unha inexecución bestial na Diputación de Obras porque había moitísimos concellos que non contrataban as obras. Había algúns que están co 15. O cual, aínda así, pero quero dicirles porque isto se obvia e non se lle conta, se di, é que non aproban os presupostos. Non nos aprobamos porque non temos capacidade de recursos humanos. Estamos non pleno informando das preguntas que usted me fai. Non, porque non fixen ninguna pregunta, eran luego preguntas e non empecé. Seguinte pregunta, señor Caldero, isto que Claro, siguiente non. Siguiente non, que non fixen ninguna. Vamos a ver. Botou un speech aí. Está parecendo usted, Antonio. Vamos a ver, con referente ao centro de día, para deixar o zanjado, que eu sepa, me parece que non minto, o precio son 500 euros para unha persona que non teña libranza, máis o transporte. Iso unha. Usted vai a maioría dos centros de día dos que usted falaba están consorciados. A maioría están consorciados. Entón, están pagando sobre 150, 160, 180 euros ao mes, vale? Volvo yo mesmo, non me respostou cantos veciños de Lousame están facendo uso do centro de día. Están facendo uso do centro de día a día de hoxe 7, 2 en lista de espera. Pois de 40 plazas, no, benefician moito os veciños de Lousame. Vamos a ver, de 27 que están, a día de hoxe hai 27 ocupadas, vale? En principio, recuerden que empezamos con 3 persoas, 7 persoas, 5 persoas, e ahora mesmo hai 7. A mí, por eses 7 veciños que tenían que desplazarse a outro concello, ¿le parece? Lo sei vostede, ¿no? Pero que nos vale a pena ter o e logo xa pasará a ser do consorcio, porque vai estar consorciado así tamén, non? Sí, a ver, porque xa levamos máis de 5 anos. Acaba de cumplirse o prazo agora, non non me vai estar consorciado. Queria informar, Muros xa ten secretario? Xa sabía, señor Carlos. No, acaba de dicir que non. Eu xa sei que xa para decatar de eso. Bien, vamos a ver. Para cando se vai a famosa relación de postos de traballo, RPC, cando vamos a sacar o paliante? Porque parece ser que o ano pasado díxonos que estaban en negociacións e que os traballadores, e, bueno, eu boto en falta eso por unha serie de circunstancias, porque aquí ou é falta de gestión por parte de quen leva o Concello, ou senón estánse facendo uso
abuso de medios municipais e en horarios de traballo deses medios, vale? Entonces, a ver si poñemos algo da súa parte e, facemos unha relación de postos de traballo, sacámosla adiante para que cada traballador sepa o que ten que facer e vai cobrar en función do seu traballo. Yo voy a contestar esta pregunta. Non lle vai contestar? Voy a contestar. No, pues sí. Mira, me parece que estamos confundindo dúas cousas. O primeiro que hai que empezar en canto aos traballadores é por ter un convenio, que non o teñen. Non o tuveron nunca. Non, está feito. Non, sí. Non, outro ano non. Entonces, outro ano non. Houve xente que votou aquí moitos anos e nunca houve un convenio. Un convenio. Xa se trouxo a reunión, xa se trouxo o convenio a dúas reunións que tivemos con Claudia. Agora mesmo está pendente do mesmo. Que o poda revisar os xurídicos, o xurídico, por ser secretario interventor, está para que ela poda revisar se xurídicamente é correcto, pola miña parte o é. Introducimos algunhas modificacións e nel, para que vostede o sepa, se adquire o compromiso que ten máis interese que lle fan igual que os traballadores, se asume o compromiso de que en 3 anos se elaborará unha RPT. A RPT é a Relación de Postos de Traballo. Se elaborará unha RPT, vale? Nese convenio, no que están todos de acordo, se pon o compromiso en que se podían poñer 4 ou 5, bueno, se acordará, de que aquilo pero eu propoño 3 anos para elaborar unha RPT, vale? Pero o que interesa é firmar o convenio, se hai un compromiso adquirido de que se lle pagarán os trianos a efectos do 1 de xaneiro. O que falta é que o revisemos. E tan pronto podamos, e tan pronto poda revisar a xurídico, que é as circunstancias que temos, pois o traerá, porque non vale con que o revise un xurídico externo, o ten que revisar a persoa que ten que informar que é a secretaria, vale? Pero xa está debatido cos traballadores, e logo habrá que reunir os sindicatos, bueno, os trámites que hai que facer para acordar. Vamos a ver. Quen a madeira que teña que cortar o Concello obrigatoriamente que non vai absorber esa madeira. Con que medio se vai a cortar e quen financia eso? Vamos a ver. Antes, ahora me acordo, hai unha empresa local, aparte das empresas locais, que sabemos que cales son, non vamos a nomear, e aparte desas empresas, unha de elas, eu teño noticia por o técnico de urbanismo, que se adquiriu unha procesadora. Unha de elas, vale? O destino pode obrigar, se hai alguna empresa que non quere asumir máis traballo, pois non asuma, porque iso non se pode obrigar a ninguén, pero habrá que optar por abrir o abanico a máis empresas que estén interesadas na madeira. Vale? E logo, nós temos que seguir un procedimento, e o procedimento que nos marquen os técnicos. Nós non somos un particular, porque un particular colle chama, lle pide presuposto a varios e lle dá a que, mire, nós temos que facer sempre máis lento. Nós temos que facer un procedimento. Como eso, o miraremos neste momento, e nos informará o técnico de como temos que facer, e lle diremos nese momento. Habrá unha comisión, e que digo, mira, este é o procedimento que temos que seguir, isto é como vamos a levar a cabo, e para poder contratar unha empresa que sea que corta a madeira e a copia en algún sitio e a vendemos, temos que facer como marca a lei, así. En caso de que haxa que actuar subsidiariamente, disponse de medios para facerlo. Por parte do Concello. Para cortar, un veciño que non poida. Temos que contratar. Que non poida. Entonces, esa fecha, obvianse, non? Obviámolas. Pero iso se dixe no principio, No, outra vez. é que non queda. Vamos a ver se deixamos as cousas claras para que non haxa males entendidos, porque claro, pois... Volvemos entonces ao primeiro punto, parece ser que non quedou claro. No, cal é o primeiro punto? A moción do que lle quedou, mira, os seus compañeros están marchando. Entón, eu creo que sí o entenderon. Vamos a ver, están marchando. Claro, de la que non sei que vai isto. Vamos a ver, usted, a demagogia, sí, vamos a ver. Me parece que foi o Cantos veciños viñeron aos plenos na... Será porque lle interesou o tema? Lle interesou tamén moi igual que viñeron a... Me deixa acabar, señor Paradero, deixame acabar. Por favor, deixame acabar. Creo que fixo unha pregunta interesante o compañero. Sí. Creo que lle respondemos todos. E a mí me pareceu que cando lle contestei a él, e a parte del incideo, que quedara claro. Dixe que non nos íbamos a volver locos, que nos íbamos a centrar nos núcleos. E xa o dixe.
centrar nos núcleos, que non houbera ninguna casa amenazada polo lume, e que aí sí que imos ir. E se pegaban, e se cerca dunha casa nesa franja, o sea, nos 30 metros cercanos á casa, resulta que hai eucaliptos, a plantación de eucaliptos, aí vamos a mandar notificación desde o Concello ao veciño para que proceda a facer o que ten que facer. Das caducifolias, eu xa lle dixen a moitos veciños, algúns están aquí, que o que iba mandar é radealas, é dicir, que se tedes caducifolias, radealas a 7 metros, podar as polas que se metan para a casa, pero non mandalas cortar. Ora, onde haxa pinos, eucaliptos, acacias e mimosas, e estén amenazando as casas, aí se vai a mandar cortar. De feito, están facendo. Moita xente está pedindo xa ven aquí a comunicalo, porque logo tamén hai outra cousa, de onde temos que pedir permiso? O que é de obrigatorio cumprimento, non se pide permiso no distrito. Se comunica ao Concello que se vai facer para que nós o saibamos. Vale ser dentro do núcleo, que é onde vai ser. Pero como é de obrigatorio cumprimento, non teñen que pedir permiso no distrito. Veñen aquí e dicen, quero comunicar que vou cortar na parcela tal. Van ao urbanismo e comunican. De acordo? Xa se lle dixo a moitos dos que están agora mesmo no público, que xa vinieron aquí a solicitalo, pero bueno, sempre está ben recordado. E aparte se dixo na reunión esa de... E logo hai xente que ten moitísimas propiedades. Pois ten que empezar polas propiedades que ten preto das casas. Esas son as que lle ten que acudir. E as outras xa o faremos. Vamos a de preto das casas. Hai outros que teñen menos. Pero non todo E iso quedou pode claro. facelo. Iso quedou claro. Non todo o mundo pode facelo. O que non pode facelo, pois nós tenemos que ir a facelo nós e que a consecuencias que eso ten, que iso, pero non, mira, xente... Eu falaba o outro día con unha persoa que é maior, que me paso sempre por xente dela cando vou aquí a miña casa, e me parou para preguntar. Ela ten todo o monte sempre limpo, está cerca da carretera. E dixo que tiña unhas latas cerca da carretera, que por tanto da Diputación, e que as iba a cortar. Pero que o demais o tiña, resultaría unha señora, pois como maior, bastante maior, da carretera que hai aquí. E dicíame a mí, costa moito menos limpadas cada ano, porque me acaban en unha hora, me limpan todo o monte, que cando van vir, que levo 4 anos sin limpar, bótame, ou 10, hai algunhas que non se limparon fai moitos anos, que me ven para limpar un árbol e me boto toda a mañana me pasan pastor. E iso, os que vivimos no teatro moita xente, que eu veixo a máquina de botador moitas veces, sabemos que iso é así. Hai xente que non a limpa nunca, xente que incluso non é daqui, é que ten comprou unha finca grande e sabemos que hai nas encestas. Tamén teñen as casas ali a pé, espera, teñen as casas ali e fincas elas mismo e teñen as sin limpar as que teñen as casas. Efectivamente. E outros que teñen as limpias que tiñan que cortar tamén manda cojones, Matilde. Eso hai que mirar. A min cólleme 105 metros. Matilde. Diz a casa de ali das Bousiñas, para arriba. Ando a ese monte, onde se vai chegar alá? Este é de piso, vamos. Que é iso? A mí chamase... Non me importa alrededor das casas que as tiño limpas, pero a tanta sembradura non. Matilde. Claro, iso de chegar aquí. Matilde. Sí. Mire, cando levantemos a sesión, usted pode preguntar, además usted xa me preguntou, Pois, e xa lle dixen as que tiña que acudir. Ten moitísimos anos, moitísimos solares, que é máis fuerte. E entonces, usted xa lle dixen o que tiña que cortar, non ten que cortar 100 metros en ningún sitio. Non, pois eu agora terei que cortar todo, porque xa o marquei. No, é que entonces marchou equivocada do despacho da Rename. No, No, a mesma sempre. Son dentro desa franja o que marca a lei. E dixenlle, deixa as fincas que están pegadas ao monte, Matilde. Céntrese nas que están pegadas ás casas. Solamente nas pegadas ás casas. E se hai unha veciña que ten pegado a casa e non corta, imos a mandarle por escrito e imos a facer nós e cobrarle. E vai chegar unha liquidación da notificación. Xa o precio. pero ten ali a Pero o casa. Concello, Ten vai a dicir, mira, se casa non o a corta, finca del Sinimpa. isto é o que vale, temos que facelo nós, pero imollo cobrar, non sancionar, imollo cobrar, porque a veces non é a xente máis necesitada, a xente que é a maior parte da xente do rural non é a veces esa que non limpa, e aquí hai casos sentados que saben que iso non é así. Vale, somos máis remolóns, a mellor xente que de fora, que non vive aquí, que lle mandas 50 notificacións, non as reciben por correo, hai que mandarlle notificación para que vayan 3 veces, logo e logo ao final cortan, pouco a pouco, ainda lle queda unha ou